Que tal, saúdos? Se gaña, Lores confirma que queda ata que remate o mandato. Dixo onte aquí en Canal Rías Baixas. De contado escoitamos o alcalde. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. O alcalde comprométese a rematar o vindeiro mandato se gaña as eleccións de maio. Nunha entrevista no Contrastes, aquí en Canal Rías Baixas, o rexedor respondeu ao ruxe que apunta unha posible sucesión a medio mandato. O nacionalista directamente recoñeceu que esa opción non a contempla. Con todo, salienta a valía de moitos compañeiros de formación para ocupar ese cargo. Eu, cando me presento ás eleccións neste mandato, me presento con todas as consecuencias. Ata final do mandato. Polo tanto, vou a cumplir cos pontevedreses e quedan moitísimas cousas por facer e desde logo estou encantado de no meu equipo de ter xente da valía de Anabel Bulías, no? Ou de Carme da Silva, que se presenta ás eleccións xerais, e o Gallá Saia e teña que perdela como concelleira, no? Pero hai banquiño, na cidade de Pontevedra temos banquiño para facer diputados, senadores e mesmo para novos alcaldes ou alcaldesas, pero neste momento non é un tema que este en carteira. Bueno, seguimos con máis cousas. O Concello de Pontevedra comeza a traballar na restauración da Ponte do Burgo. Así o anunciou esta mañá o concelleiro de Obras Demetrio Gómez. Estes traballos non afectarán os prazos establecidos no proxecto nin tampouco a circulación peonil. A Ponte do Burgo está en perfecto estado e non presenta ningún problema estrutural. Así o confirmaron os enxeñeiros municipais tras a revisión de seguranza realizada nos últimos días. Existe algunha pequena fenda que non ten maior problema de ningún tipo, cubriránse agora, e que ademais, debaixo da ponte, hai, como se chama isto, hai algún ferro dos que sirven para armar o formigón que está á vista. Non hai problema, eso agora pues, solucionase, restaurase, listo, vale? E, ademais, descubrimos que as canalizacións que van por enriba do taboeiro están absolutamente a rente do chan, a rente do piso, e iso obriganos a facer, sí que nos obriga a facer unha pequena adaptación do proxecto. Esta pequena modificación ten que ver coa segunda fase do proxecto que comezou hoxe, a restauración da Ponte do Burgo, e máis concretamente coa canalización de pluviais. O Concello reforzará o formigón da ponte co obxectivo de colocar posteriormente a varanda. Esa lousa hai que estirar uns centímetros para fora da ponte para darlle maior firmeza a este formigón e soportar ben sobre ela a varanda. Aproveitando iso, que vamos a estirar un pouquiño esa varanda, esa lousa, pois encastrada dentro da pedra que se poña e absolutamente superficial é onde vai ir a rede de pluviais. Esta adaptación do proxecto, en principio, non afectará nin ao prazo establecido para que rematen as obras, nin tampouco a circulación peonil. Bueno, e Demetrio Gómez tamén informou esta mañá da situación actual das obras de Ponte Sampaio, un proxecto que foi retomado hoxe co acondicionamento do campo de fútbol de herba sintética. A construción do novo equipamento vai permitir crear unha pérgola deportiva multiusos, ampliar a zona de praia do río Verdugo e tamén crear novos espazos verdes e aparcadoiro. Falta por facer toda a obra de arquitectura, é dicir, construir os vestiarios e botar a herba. Está feita, digamos, a explanación e toda a recollida de toda a rede que hai que facer alrededor do campo. Mais actualidade, o Partido Popular acusa o PSOE e o BNG de intentar boicotear a intervención dos traballadores de Ence na Deputación ou retrasar unilateralmente a data do pleno para despois das eleccións xerais. O Grupo Provincial do Partido Popular anunciou esta mañá o interese que teñen o PSOE e o BNG en cambiar a data do pleno ordinario de abril para despois das eleccións xerais, unha decisión que, segundo os populares, busca silenciar aos traballadores de Ence. Nos o que entendemos é que isto se produce pola moción que nos presentamos, porque sabían que había que posicionarse políticamente antes das eleccións dun problema moi grave para centos e para miles de traballadores desta fábrica, e o que intenta, en este caso, unha vez máis, o que é a presidenta da Diputación é non darlle voz aos traballadores, non darlle voz ás empresas auxiliares e non dar voz a un problema, en este caso, que hoxe en día é a actualidade, donde se está falando todos os días desta problemática. O voceiro do Grupo Popular acusa tamén ao Partido Socialista de introducir o asunto de Ence na campaña electoral. O que é sorprendente é que este debate que non introduce na campaña electoral é o propio Partido Socialista. Logo, non ten justificación que eles mesmos sometan no debate electoral das eleccións xerais
con esa declaración de que van a revisar que non existe informe do Avogacía do Estado, ahora aparece un informe, logo foron eles que nos meteron na campaña electoral. Nós non tiñamos ningún tipo de interés, ningún. Eles foron que nos meteron na campaña electoral, pois agora, unha vez que eles se meteron, pois eles son os que teñen que sacar de aí. A agrupación provincial adiantou que presentarán un escrito para exixir que se respete a orde do día e que se manteña a data de celebración do pleno ordinario, ou, como moito, que se adiante un día. O Partido Popular de Poio presentou esta mañá o candidato número 3 das listas coas que intentarán chegar á alcaldía da localidade. Sergio Pereiro, antigo presidente da Plataforma de Afectados de San Salvador, únese á candidatura encabezada por Ángel Moldes. Ele é a nova aposta do Partido Popular de Poio. Sergio Pereira, ata agora presidente da Plataforma Veciñal de San Salvador, convértese no número 3 de Ángel Moldes. Claro que ilusionante, eu nunca estive en política, non son afiliado a ningún partido, sempre tive un perfil máis técnico, son empleado público, gustame moito a administración, estudiei unha carreira que é específica de administración e de dirección, é unha maneira que teño tamén de poder aplicar un pouquiño todo o nivel técnico, un pouco a vida política e sobre todo, o máis importante, a mellorar a vida dos meus veciños, das miñas vecinas e mellorar este municipio que temos moito que facer. Moldes asegura que esta nova incorporación é un paso máis cara a renovación do partido en Poio. No Partido Popular a renovación é real, é clara, aparece xa no número 3 e creemos que vai a ser unha peza clave no noso goberno pola súa profesión, pola súa experiencia. Creemos que vai a ser moi bo para San Salvador, pero tamén creemos que vai a ser moi bo para Poio en todo o seu conxunto. Creo que tanto pola súa titulación, creo que vai ser un magnífico conselleiro de Facenda para o goberno. Nós estamos preparando un equipo para gobernar, estamos preparando un equipo para que a partir do día seguinte xa poidamos empezar a traballar desde o minuto 1 e para iso necesitamos xente preparada, xente xoven e xente con ilusión. Sergio Pereira asegura que tivo ofertas para ir nas listas e incluso para ser candidato de outros partidos de Poio, pero finalmente decantouse polos populares. Convenceume o proxecto que ten, un proxecto real, un proxecto humilde para este concello, especificamente para esta parroquia, que permíteme tamén dar voz a todas estas persoas que levamos moitos meses, moitos anos reclamando moitas cousas para esta parroquia. Creemos que está moi abandonada e Ángel Moldes prometeume que vai ser un pilar fundamental no seu modelo de goberno, mellorar esta parroquia como todas as demais de Poio, e para min isto é moi importante. O novo candidato está convencido de que Ángel Moldes será o próximo alcalde de Poio e se adianta as primeiras medidas que tomarán se o conseguen. Ángel Moldes comprometeuse a facer unha depuradora en Poio, é principal para o tema marisqueiro e demais, e pesqueiro. Eu creo que vai facer, pero moitas máis cousas. Queremos dar voz á xente, participación, queremos aumentar moito en transparencia. Sergio incorpórase á lista dos populares como independente, unha candidatura que, segundo eles, estará máis cerca do centro que da dereita. Ángel Moldes aproveitou o acto para denunciar o abandono do Pazo de Besada, un feito que, segundo o voceiro popular, demostra o desinterese que ten o Concello de Poio cos veciños de San Salvador. Non hai ningún proxecto claro, non teñen ninguna intención clara e isto sigue así. Logo, aquí hai moita xente que pensaba que había actividade aquí dentro. Nos viñemos a demostrar unha vez que abrimos este pazo que está totalmente baleiro, que as paredes están sin rematar, os teitos sin rematar, que non hai corriente dentro. Logo, aquí se pode comprobar realmente que temos unha edificación que ten un cascarón exterior, pero no interior e no seu contenido realmente non hai nada. Logo, isto é un exemplo claro do abandono de San Salvador, un pazo que tiña que ser algo emblemático para esta parroquia, cun área de esparcimento impresionante, con 3 edificios ao seu carón, e realmente vemos que non ten ningún tipo de contenido. Cambiamos de asunto, volve o Festival Cultural de Música Tradicional máis popular de Pontevedra. A Aña Urbana celebra este ano a súa 10ª edición con diversos obradoiros, bailes e roteiros polas rúas e prazas da cidade. Ademais, dentro da programación haberá moitas sorpresas e tamén novidades. Creo que a principal novidade é que este ano quixemos facer un agasallo ao mellor roteiro, ao grupo que faga o mellor roteiro, algún agasallo máis para grupos que van participar, que foron membros da asociación tamén, e un premio honorífico especial que se chama o Lejón de Ouro, que vai ser, nos guardamos o segredo hasta o sábado á noite, que a directiva decidirá a quen se lle dá, e para dar
persoeiro ou colectivo que consideremos que ten contribuído moito á Aña Urbana. A Aña Urbana, organizada un ano máis pola Asociación Cultural Trepia, pretende dar a coñecer un conxunto de ritos e de costumes que se levan a cabo en torno aos traballos das labradas do mes de abril. Unha aposta pola cultura rural e tradicional que se celebrará o sábado a partir das 11 da mañá. A inscripción nas actividades é aberta, polo que todo o mundo pode achegarse ata a Praza do Concello para desfrutar da festa e tamén do baile. Así poñemos o punto final a este Pontevedras desde hoxe. Segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.